Esses traballos, pois, eu andaba máis ben arando e gradando. Unha grade de discos redonda, os discos redondos, e arando. Primeiro había que arar, despois había que gradar, claro. Era o que había daquela. Porque a isto hai moitos anos, debía de ter eu, non sei, 25 ou 26. E compráramolo entre dous primos, un primo meu e eu, que eu andaba con un macho sacando postes para fora e o primo andaba facendo contratas que lles daba barras eléctricas. E ele facía as contratas e eu sacaba os postes e pelábanos que andaban catro traballando, cortando, e que daquele era todo como un tronzador. E andaban cortando e pelando e eu andaba carretando para onde os cargaba o camión, que despois había que leválos nun camión. E así fomos indo e un día dixo, o primo dixo, é-nos mellor comprar un trator. E dixenlle eu, saca daí, para que queremos o trator, nin para que tal. Dixo, pois é-nos mellor compralo que hemos desempeñalo de seguida. E así foi. Entre os dous daquela, tiñamos 300.000 pesetas, que daquela eran muchísimos cartos. Non nos tiña un labrador calquera. E, claro, así anduvemos, compramos o trator, entregamos 300.000 pesetas e quedaron 500 para pagar en letras. Claro, eu quedei sin as miñas 150.000 pesetas, jodíame moito. Quedar sin elas, que me parecía que xa tiña moitos cartos. Pero, bueno, anduven eu con el, anduven traballando eu con el, que eu anduvera xa con un camión tamén, dun tío meu. Anduven con el, desempeñouse de seguida, porque andábamos solos por uns pueblos de aí en Álvare, a Guarda, Miñotelo, demos de pueblos. Traballo había todo canto se podía facer. Despois, por último, xa procurábamos traballar 10.000 pesetas. Andaba un rapaz comigo, e, claro, procuramos para que nos quedasen 1.500 pesetas, traballar 10 horas. Día e noite. Andábamos de día seguido, andábamos os dous. E, claro, andábase seguido. Traballábamos 10 horas. E despois desempeñouse de seguida tamén. E, bueno, desempeñouse, despois xa era igual andar nunha cousa que andar noutra. Despois andaba un rapaz con el, foi indo, e despois comprou el un tamén. Despois xa traballo seguía habendo igual, porque nos tiñamos os clientes e tiñamos todo, nos tiñamos todo. E daquela xa o gasoi non custaba nada. Traballábamos, o gasoi non custaba nada. E a fin de ano iba a Puente Nuevo facer as cuentas e traía ao mellor 10 ou 9 ou 11.000 pesetas dos sobrantes. Como non custaba nada, gastábamos todo o que facía falta. Traíase grasa, traíanse cousas, e descontábase todo o que se debía, e traíamos 10 ou 11.000 pesetas, ou 9, ou por aí, de 9 para arriba. E pagábamos 9 de letras.
claro, que xa era bom negocio e xa era bueno. E así seguimos, ainda ben tempo. Eu, claro, despois tiña que perder horas, pero como andaba o rapaz, seguía o rapaz, e eu seguía como estaba nas contratas da luz, sacando os postes co macho para onde os cargaban, cortábanos e pelábanos, e despois traíanse os postes. E así fomos indo, e así foi a cousa. Pois moi ben.